Bueno, estamos en Niñóns e vamos hacia Salo, non? A Salo, bueno, o bache aquí, cuidado, aquí, vai a baches que hai aquí, cuidado, aquí hai troites, Bueno, isto aquí, máis ben vinde co trator, non veñades co coche. Pon o móvil reto, senón vanse nos marear. Bueno, cuidado cos baches, se vindes por aquí, cuidadiño cos baches, pero recoméndovos ou co carro das vacas ou co trator. O señor alcalde que non veña co coche novo por aquí, que senón mendrellas aquí nun bache destes. E cando chove hai troitas nos baches. Eso, Niñóns abandonado totalmente, e a comunicación de Niñóns con a Salo e coa zona de Cores, pois así, abandonado totalmente e todo con baches. A ver se agora, como se acercan as eleccións, igual veñen aquí botar un pouquiño de zahorra. Pero bueno, peligroso vir por aquí, peligroso.